É a culpa de quem é? De Podemos, do PSOE, do PP! Cada dia que passe sin que se deroga a reforma laboral, a saída da crise será máis favorable ao capital e menos á clase traballadora. E nós temos claro que ten responsáveis políticos que esta situación permaneza sin que estas derogacións sexan unha realidade. En primeiro lugar, un goberno que é incapaz de levar adiante coa mesma celeridade coa que fixo no seu momento o goberno de Raxoi aprobando esta reforma, neste caso derogando a reforma laboral. E en segundo lugar, os partidos políticos que sustentan a este goberno que chamamos a que teñan unha acción máis decidida e valente para evitar esta situación. O diálogo social tense convertido nunha auténtica fosa común dos dereitos laborais e é, sin dúbida, un aliado para encaixar esa perversión e políticas inxustas que os fondos New Generation traen consigo de máis reformas antisociais e antiobreiras e que está a impedir dunha forma clara haxa unha derogación das reformas laborais, que poidamos recuperar os dereitos perdidos e que poida existir unha nova legislación favorable á clase traballadora. Non pode ser que nun momento como actual se este consumando unha saída da crise no que a patronal sigue tomando decisións alegremente en base a unha reforma laboral que está en vigor, que permite abaratar e facilitar o despido, que permite desmantelar a negociación colectiva e que tira abaixo os marcos propios de relacións laborais.